As 11 comisións encargadas da actualización do Plan Xeral de Normalización Lingüística avanzan nos seus traballos. Cada grupo detalla unha batería de propostas co obxectivo de mellorar a situación do galego en cada un dos sectores. Ímonos parar na comisión que traballa a lingua galega no conxunto das administracións. E para iso falamos con Xoaquín Monteagudo, quen coordina este grupo e nos avanza algunhas das propostas. Xa no ano de 2004 fora a comisión primeira, chamadas administracións. Basicamente consiste en unha serie de áreas. As áreas veñen sendo máis ou menos as mesmas que no ano 2004, que é a administración autonómica, a administración local, a administración periférica do Estado e todo o que se refire aos xuicios e tribunais, e outras cousas moi importantes como son notarías e rexistros, incluso colexios profesionais. Agora este ano, ou desta vez probablemente lle prestemos algo de atención que no ano 2004 non se prestara o ámbito dos colexios profesionais en Galicia, non? A impresión que temos, primeiro, habría que facer unha reflexión sobre o acerto ou desacerto de facer esta actualización, non? O cal requeriría probablemente un análise crítico dos 20 anos do plan anterior. O plantexamento da Xunta non é, en principio parece que non é facer esa análise, parecenos a nós e aos que participamos na comisión, non? E nós, en todo caso, probablemente teñamos que facer unha reflexión nós como membros da comisión sobre eso, non? Con independencia, digamos, dispós das propostas, non, que se fagan. O noso traballo, en principio, está pensado, como no ano 2004, en facer un catálogo de puntos febles e puntos fortes dos diversas áreas e despois facer, ao final, que é o máis importante, facer unha serie de propostas para a mellora do galego en eses ámbitos, tendo en conta estes puntos fortes e eses puntos febles. Unha gran parte da actuación administrativa, tanto autonómica como local, pero agora estamos falando autonómica, prodúcese desde o sector privado. É dicir, se temos en conta que proxectos, programas, plans de ordenación, programas industriais, plans industriais, de medio ambiente, etc., son contratados polas administracións ao sector privado, vale? Entón, estáse producindo unha cantidad inmensa de documentación técnica que ten a súa orixe nos consultis e nas empresas privadas. Unha gran parte desa documentación e dese traballo estáse producindo en castelán. Vale. Entón, unha das medidas que propoñemos como complemento das que citei anteriormente é que os contratos da administración pública, os contratos para realizar todo este tipo de traballos, e incluso os contratos das concesións e os contratos dos servicios públicos esenciais, por exemplo, na electricidade, a distribución de auga, as telecomunicacións, etc., nas que intervén ou participa as administracións galegas, sexa autonómica ou os locais, todos eses contratos leven unha cláusula lingüística, vale? Entón, unha cláusula lingüística que dispoña que o traballo que se vai entregar á administración ou ao público, no seu caso, que ten que estar en lingua galega, polo menos ten que estar en lingua galega. Hai un fallo de principio grave que se prolongou demasiado no tempo e que se prolonga demasiado no tempo, que os programas informáticos, vale? O problema da informática, bueno, en fin, a ferramenta informática é evidentemente un factor esencial no funcionamento das administracións públicas en xeral,
Na Administración de Xustiza é clave, datemos conta que os procesos están máis ou menos todos formalizados, o sea, os procesos son unha cousa, son un procedimento altamente formalizado nos seus diversos actos, o cal quere dicir que aí, digamos, que a automatización e a informatización é unha clave. Pois, o problema que temos en Galicia en contraposición a Cataluña e ao País Vasco neste aspecto é que a Xunta de Galicia nunca asumiu o dispoñer dunha ferramenta informática en galego. Non? Eso foi unha reivindicación secular desde o ano 2004 e desde antes do sector dos que traballamos en galego no ámbito da Administración de Xustiza, pero non tuvemos éxito. Non tuvemos éxito. Non sei se agora se abre unha nova oportunidade porque a ferramenta que se utilizaba chamase Minerva, parece que hai que renovala agora, ou está en proceso de renovación. Entón, bueno, temos unha situación de medio esperanza, medio desesperanza, de si será esta a ocasión en que se abra o ceo do galego á Administración de Xustiza a través da nova ferramenta, ou se de novo se producirá unha especie de baldón encima do galego coa nova ferramenta. Non o temos claro aínda, non o temos claro. Hai 20 anos participamos con moita ilusión. Creo que os que estuvemos ali, pois era a primeira experiencia que tiñamos de programación, de plan para a normalización da lingua galega. Tiñamos un respaldo claro do presidente da Xunta de Galicia. Parecía que, bueno, polo menos era a impresión que tiñamos. Pero, bueno, respecto da actualidade, a impresión personal miña, e eu penso que a dos meus compañeiros, pero non podo generalizar porque non lle preguntei a todos, claro. É unha sensación agridulce e de incerteza, quero dicir. Por un lado, personalmente, temos certa responsabilidade, no sentido de que consideramos que se se pode facer algo hai que facelo, vale? E por outro lado, a parte agre, pois é que entranos a dúbida de se o que vamos a facer vai valer para algo ou non. A situación da lingua é o resultado dunha decisión política determinada. E claro, empezas a pensar nos 20 anos, non? Cousa que é necesario pensar e cousa que é necesario reflexionar. E, por outro lado, cousa que dá lugar a unha polémica pública política, evidentemente, tanto no Parlamento e na sociedade, non? Quero dicir que hai xente que di que isto non vale para nada e que é un acto inútil. De alguna maneira, en algún momento, non sei se se chegou a dicir literalmente que os que participamos ou que íbamos a participar nesto formábamos parte dunha especie de comedia, entre comedias, por decirlo de alguna maneira, ou sea, dun teatro, non? Eu personalmente non teño dúbidas de que teño que participar. Quero dicir, sin prexuicio de ter en conta todo este contexto e de que te entra a dúbida de si isto vai valer, temos que intentalo. Vamos a ver, nós creo que na Comisión lealmente o que intentamos e que é a diferencia con 2004 é ser menos inocentes, vale? É dicir, o que vamos a procurar e o que estamos procurando, e creo que somos conscientes todos, é que as medidas que vamos a propoñer son medidas moi concretas, máis concretas que no 2004, son medidas programadas temporalmente, no 2004, se cadra por inocencia ou polo que fora, ou porque non se nos pediu, non me acordo, non se programaron, e son medidas que non teñen custos económicos sustanciais, co cual a quen llas vamos a propoñer, a Consellería, o Goberno, non lle vamos a dar a disculpa de decir no, que isto é moi caro, que isto é moi complicado, e que non sei que, non sei quanto. É dicir, na nosa comisión o que vamos a facer é propoñer unha serie de medidas claras que se poden levar a cabo nun prazo de tempo moi curto, ou relativamente curto, que económicamente non hai coartada do seu custo, de maneira que procuraremos non ser tan inocentes como no 2004, vale? O que se nos pide é un catálogo de medidas, vale? O
O que se nos pediu en principio un catálogo de medidas. Se nos deu liberdade absoluta para propoñer as medidas. Dentro deso, pois é o que nos cismamos na comisión, dicir, bueno, vamos a proponer medidas que sean realistas, factibles, facilmente executables, etc. Unha diferencia co 2004 é que non tiñamos tan claro o factor informático, creo recordar, o sea, ou polo menos agora somos máis conscientes, non sei se daquela xa había todas as ferramentas, bueno, xa había ferramentas informáticas, o que pasa que agora son moito máis avanzadas, non? E os que formamos parte das comisións somos máis conscientes da importancia deso. Entón, quero dicir que ao final probablemente teñamos que facer unha reflexión transversal sobre a importancia do factor informático en todas as áreas, non? Que outra cousa que vamos a propoñer, esta é moi política, pero é que as medidas que este conxunto de medidas dos que estamos falando non poden, é moi difícil que teñan éxito, é máis difícil que teñan éxito se dentro da Xunta de Galicia o Conselleiro de Cultura, por dicir o que está actualmente con competencia neste caso, non ten unha capacidade de influencia transversal no conxunto da administración. Vale? Quero dicir, para decirlo dunha forma concreta, se nós queremos que se actúe sobre a EGAP depende da Consellería de Presidencia. Me parece que a de Seguridade tamén. A de Sanidade depende da Consellería de Sanidade. Entón, quen vai ser o receptor das nosas medidas en principio é o Conselleiro de Cultura. Vale? Se o Conselleiro de Cultura ou a Presidencia da Xunta non asume un papel transversal de influencia directamente ou a través dun órgano que se cree, non sei, non? Sobre o que é o abano de todas as administracións públicas vai ser máis complicado de levar a cabo todo isto, non? Quero dar un punto positivo, Quero dar un punto positivo que xa o comentei na comisión. E parte da miña experiencia persoal, non profesional. Recentemente tuve que acudir con bastante frecuencia ao Hospital de Santiago. Hospital público, universitario. Estou falando deste ano e do ano anterior. E a presencia do galego é notable. A lingua galega non vai a triunfar, non se vai a conservar como lingua útil socialmente se non ten símbolos prestixiosos. E aí conecto con unha cousa importante, e é que o símbolo prestixioso non pode estar na literatura xa. Quero dicir, tradicionalmente se asocia o galego e o galeguismo pois, ca literatura, con Rosalía de Castro e con Amaro Pondal, en fin, con todos os que non sabemos, non? Castelao, etc. Non? Pero, se queremos que o galego non esmoreza, temos que abandonar esa dinámica. É dicir, a dinámica de prestixio social da lingua hoxe está vinculada ás ciencias, á administración, á xustiza, á medicina. Entón, dentro de toda esta filosofía na que nos estamos movendo, os que estamos traballando aquí, pois pretendemos poñer o foco, sacar o foco do ámbito literario, que hoxe non ten tanta importancia, vale? Como tuvo históricamente, quero dicir, e trasladalo, pois, o que realmente ten importancia hoxe, que son as ciencias, a ciencia de biología, en fin, a medicina, as físicas e todo isto, non? A nivel das administracións, a situación... a de Euskadi é unha situación moi peculiar, pero de todas maneiras parece que están tendo éxitos notables. Bueno, eu falo así un pouco por ler periódico, non teño coñecementos recentes de estar ali, estuve ali, pero xa hai moitos anos. E polo que leo así na prensa informada, parece que están tendo éxitos, non? En Cataluña, que sería teóricamente a forma, digo, pola proximidade das linguas, non? Co castelán, sería, digamos, o parámetro co que poderíamos compararnos. A nivel do que a institucionalización da lingua están moito máis adiantados que a nós. Xa desde o punto de vista histórico, da tradición histórica e todo iso, é unha lingua moito máis forte que a nosa socialmente, non?
pero tamén parece que están tendo certos problemas no asunto polo que leo tamén parece que hai certos problemas, sobre todo cas novas xeracións, o sea, co salto xeneracional. Parece que non teñen moito máis éxito do que estamos tendo en Galicia, non? Eu creo que iso ten conexión co tema do prestixio,